Amigos e amigas de Explora de Umbría, estamos na cuarta entrega xa desta nova sección que desde o Concello de Umbría estamos divulgando e promocionando nas redes sociais do Concello. Hoxe estamos nunha parroquia que ainda non tuvemos ocasión de chegar. Estamos en Salgueiros, recordade que a primeira entrega que fixemos foi na parroquia de Berdeogas, no Chan das Lagoas. Seguimos na parroquia de Buxantes cas Pozas de Carboal. A semana pasada fomos a Olveira con Vila Fernández e hoxe estamos na parroquia de Salgueiros. Estamos situados no río Bustelo, un río no que aguas abaixo desemboca o río Castro. Vale, digamos que o río Bustelo é un afluente do río Castro. Como sabedes, o río Castro nace no Concello de Vimianzo, máis ou menos a 200 metros de altitude, atravesa todo o Concello de Vimianzo e logo pois fai de linde dos concellos de Dumbría con Muxía e de Muxía con C. E como vos dicía, estamos en Salgueiros, entre os lugares de Prado e Cernado, nun lugar con moita tradición e moita lenda. Se queredes, o meu compañero Serguei xa pode ir girando o móvil. Estamos no Pozo Encantado ou no Pozo Negro tamén chamado, vale? Sabedes aí unha pequena fervenza que ten aproximadamente uns 4 metros de desnivel, vale? Aí o vedes. Vedes tamén que no pozo pois é moi abrigado, está rodeado de dúas montañas con bastante pendiente e ten moita profundidade este pozo. Non vos sabería dicir, pero máis de 3 metros seguramente que teña en zonas. Eso que ahora mismo, bueno, pues levamos días sin chover e notase o caudal, ¿no? Se giramos o móvil hacia o noso lado esquerdo, vemos que hai un muiño. Vale, este muiño é un muiño fariñeiro coñecido como muiño do Pozo. Según documentos, pues data do ano 1753. Este lugar pues, está ben documentado polo noso amigo e compañeiro Modesto García Quintáns, que escribiu un relato sobre este sitio no diario digital Que pasa na costa. E aí nese artículo pues, podedes ver toda a información que nos dá sobre este lugar, con moito encanto, con moita tradición, con algunha maldición, digamos así, non? Sabedes que os nosos maiores sempre nos aconsellaban que non fóramos aos pozos, que non fóramos a ríos con caudales, porque, como decían, que había lendas que tragaban aos nenos e historias que nos contaban os nosos maiores. Como decía Modesto, pois este muiño considerano que está embruxado. Din que aparecían luces brillantes, acompañados de choros e lamentos. Tamén di que todo este medo xurdiu polo afogamento dun veciño, a finais do século XIX en extrañas circunstancias. Tamén a mediados do século XX suicidouse unha veciña daqui do lugar. E os veciños tardaron moito tempo en recuperar o corpo, tardaron moito tempo en dar con el. Como vos dicía, enfocando o río abaixo, este afluente vai desembocar o río Castro, que augas abaixo, pois xa nos podemos atopar con un lugar, pois igual xa máis coñecido por todo o mundo, como son as caldeiras do Castro. Unhas fervenzas, tamén hai un sitio pois moi bonito, unha zona moi bonita, Neste entorno tamén había antigamente, agora xa non podemos observalos, pero había 4 muiños que tamén tiñan algunha lenda de maldición, que estaban embruxados. E como vos dicía, son zonas, lugares con lendas, con historias, como
sabedes que no noso concello temos moitas historias como por exemplo Wagner, vale, un monstro, un homilobo que atemorizaba os peregrinos. E esta, recordamos que estamos en territorio Wagner, e estas lendas e maldicións pois tamén refrendan a lenda do Wagner. Moi ben, pois estamos ahora augas arriba do Pozo Encantado, uns cuantos metros. Vedes que, bueno, que a auga xa vai a menos, que o desnivel xa non é tan elevado. Nos xa por hoxe imos a despedir a sección. Recordade, estamos na parroquia de Salgueiros, no río Bustelo, que augas abaixo desemboca no río Castro, vale? Que o río Castro, a súa vez, desemboca na ría de Lires. Como sempre, non vamos a dicir a localización do lugar porque o acceso é bastante complicado e si pois tedes ganas de vir e coñecedes alguén que sepa do sitio, pois non vir solos e sempre vir acompañados de alguén que coñezca o lugar. Repito, lugar con lenda, con moita tradición, con muiños encantados, con choros que salían do auga, con berros, desgraciadamente con dúas mortes asociadas a este pozo, e seguramente que os veciños de Salgueiros pois saberán do que estamos falando. Seguramente moita xente pois veu aquí a bañarse, a pasar as tardes, e os nenos de aquí pois saben
do que estamos falando. Nada máis, hoxe pois tocou este maravilloso Pozo Encantado. Como sabedes, e como dixen antes, o noso compañeiro Modesto pois ten un relato ben documentado deste sitio. Imos a despedir xa por hoxe, despedirnos para o próximo xoves, como sabedes, ás 7 da tarde, nas redes sociais do Concello de Umbría, esta sección de Explora Dumbría, de acordo? Imos a seguir ensinándovos zonas, ensinándovos sitios, tradicións, cultura do noso Concello, dos 1000 ríos, das lendas do Wagner, en fin, vamos ter para moitos meses, porque un día a semana vai nos facer pouco. Tamén sabemos que moita xente está asistindo aos lugares que estamos promocionando. E repito, os lugares que se pode acceder, pois xa se pode acceder, pero os que teñen dificultades, por favor, vide con precaución, e se vides aquí a pasar unha tarde ou a pasar ca familia, deixar todo recollido e todo limpo, de acordo? Nada máis, despedímonos por hoxe, hasta a próxima semana, bicos!